Moi ben, podemos dar por acabada, hasta pronto, amigos, amigas. Podemos dar por acabada a gala do 2022, a gala ao cuarto premio Florencio Delgado Gurriarán. E agora, cada un de nós, vámonos a ir para casa. Pero cuidadiño de marchades. Que ninguén vai a Correjanes, nin a Villoria, nin vai al Barco, nin a Repuricielo. E que non vai tampouco a Cuérgamo. Que vai ás aldeas os que teñan o toponimo tal como dixo Florencio Delgado Gurriarán naquela poesía tan magnífica e ademais cantou Anxo Rei dunha maneira maravillosa. Como dicía, volten a Valdeorras os nomes xenuínos. Volten a Valdeorras os nomes xenuínos. Non máis Correjanes, nin Vega Molinos. Vega Molinos e máis comes vai. Hoxe os castrafismos se San Juan vai. Arriba Penuta